de como veu a Rianxo unha balea. Cando eu era un rapazote, non quero botar a conta dos anos que van alá, chegou un día a Rianxo, pareceme que ás 10:30 da mañá, unha balea. Algúns, para lle restar mérito á nosa vila, din que era unha balea moi pequena, unha criaturiña de balea. Faladurías, envexa, non saben o que din. E non digo que fose como un consistorio, a aboiar pola ría. Non son tan argalleiro, pero as loras dun patache podía que a tivese ben. Non sería doado saber quen foi o primeiro en avistala. Véxome correndo en grea con outros rapaces, todos a berrar, camiño dos altos de Tanxil. Os entendidos din que viña perdida, que entrou pola boca da ría como nunha gaiola. E que de moito dar voltas en topar a saída, foi dar ali sen folgos. Deixou-se estar un intre, e como eran as mareas vivas e moito seu calado, foise un pouco o mar e varou. Eu moito non entendo, mas tamén coido que debeu de ser así. Nisto que chegan as lanchas, todas a remo, para non ter que buscar as voltas ao vento na punta de Fincheira. E que se poñen ao redor do lombo da balea onde esmorecían as ondas como nas beiras dunha insua. Rafael Dieste, dos arquivos do Trasno.